historia dunha nena moi guapa e unha avoa que a quería moito. A avoa fíxolle unha carapucha vermella á nena para que non tivese frío. Como lle quedou tan ben, todo o mundo chamouna dende ese momento Carapuchiña Vermella. Un día, a avoa púxose enferma e deitouse en cama para descansar. A nai de Carapuchiña preparou unha cesta con torta e leite. E díxolle a Carapuchiña: vaite a casa da avoa a levarlle esta cesta. Antes de saír, a súa nai díxolle: non fales no bosque con descoñecidos. Cando chegou ao bosque, Carapuchiña xogou cos seus amigos, os animais. Un pouco máis tarde apareceu un lobo no bosque e achegouse a Carapuchiña. O lobo preguntou: hola, nena, onde vas? Vou ver a miña avoa, que está enferma, dixo Carapuchiña. Que levas na cesta? Preguntou o lobo. Unha rica torta que fixo a miña nai e leite para que miña avoa se poña ben. Onde vive a túa avoa? Preguntou o lobo. Ao final do bosque, contestou Carapuchiña. O lobo dixo adeus e correu para chegar antes que Carapuchiña a casa da avoa. Ao chegar a casa da avoa, o lobo chamou á porta. Toc, toc. Quen é? Preguntou a avoa. Son eu, Carapuchiña, dixo o lobo cambiando a súa voz. Abre a porta e entra, dixo a avoa. O lobo abriu a porta e ao velo a avoa asustouse moito. Ergueuse da cama e foise correndo da casa. O lobo púxose a roupa da avoa e deitouse en cama para esperar a Carapuchiña. Ao pouco tempo chegou Carapuchiña, viu a porta da casa aberta e entrou. Carapuchiña achegouse á cama, mirou a súa avoa extrañada e dixo: avoa, que ollos máis grandes tes? Son para verte mellor, dixo o lobo. Avoa, que orellas máis grandes tes? Son para escoitarte mellor, contestou o lobo. Avoa, que nariz máis grande tes? É para olirte mellor, Carapuchiña.
cantes máis grandes tes, son para comerte millor, carapuchiña. O lobo saltou da cama asustando a carapuchiña, que berrou moi forte para pedir axuda. O leñador, que pasaba preto, entrou rápido na casa ao escoitar os berros. O leñador correu tras o lobo, que escapou ao bosque e nunca máis o viron.